Alguén me mandou o exame de galego da PAU. Non, en serio, non vou ler toda esta merdallada. Pero é curioso, porque iso que me comentaba esta moza, non? Dos prexuizos. A forma que anuncian isto é que estades moitos anos atrás, isto non existe xa en Galicia. Isto é un discurso vello. E este é un dos problemas. Por que seguimos usando un discurso de hai 1000 anos para describir unha realidade que xa non existe? De todo o que vexo no exame da PAU, o famoso comentario de texto, famoso para quen fose, que eu ainda o conocín outro día, sobre os prexuizos, a min chámame a atención que o primeiro que se presenta é o galego é propio do mundo rural. Este é un prexuizo que está bastante morto. Non pertence ao discurso da xente corriente. É algo que a xente do mundo rural ten moi superado, non é real. A idea de que só se fala no mundo rural, hoxe, podes oír a unha persoa que se criase nun ambiente castelán falante, desto que chamades conservador, moi conservador, onde a idea, ao mellor, pois dentro dese círculo da familia e dos círculos, a idea non evolucionou porque ese mundo tamén ten as súas endogamias. Pero non pertence moito ao mundo actual. E máis abaixo di o galego só o falan os nacionalistas. E este prexuizo sí que é real. Pero ademais, cando din nacionalistas, serían, que vou eu inventar este termo así, nacionalistas partidistas. Non nacionalistas con sentimento nacionalista. Cando falan de nacionalistas falan da posición política partidista. E este prexuizo sí existe en Galicia. E creo que aquí, non sei, penso eu, aquí é onde temos o coller o microscopio e mirar por que pasamos de o galego é un idioma de aldea, de aldeanas, ao idioma, é o idioma de nacionalistas, partidistas. Nacionalistas, dicir, podíades poñer do BNG, porque ese é o prexuizo, e ese prexuizo é moi real. E ese prexuizo, como a todos os prexuizos, apóiase en algo. Pois agora pensemos, onde se apoia o prexuizo e que pasa no camiño entre é o idioma da xente da aldea a é o idioma de nacionalistas partidistas. Que pasou no camiño? Que se fixo para crear un novo prexuizo que está na outra punta co que había? É aí. Porque os outros prexuizos non son prexuizos. Joder, eu xa sei que no exame hai que poñer algo. Non serve para as matemáticas. Pero este prexuizo non ten nadie. Isto é unha excusa que che pode dar alguén. Ou non serve fora do territorio. É outra excusa. Non é un prexuizo, é unha excusa que che di alguén, non me coma na cabeza xa. Co rollo fala galego. Déixame falar o que quero. E daquela dixe, para que é isto? Se eu vou emigrar a Alemanha, que mira como está Galicia. Pero é unha excusa. Que máis? É inventado, son excusas. Non son prexuizos. Ninguén parou de falar galego se o falou sempre porque di ui, agora din beira rúa. Ui, vou falar castellano, que isto é inventado. Como a moito diche, mira, a min déxame en paz, eu vou dicir a cera. Sabes? Que ademais é unha cousa que te están corrixindo que di deixa a xente falar.
Está falando mal, vale, está falando mal. Pero ti, por exemplo, en Galicia, profesorado de galego, hai que aprenderlle competencias lingüísticas ás novas xeracións. Que saiban escribilo ben e que saiban como se din as cousas e despois digan bro, que tampouco pasa nada. Pois sí que existe. E paréceme que é un punto donde hai que reflexionar. Pasamos de idioma de aldea a idioma de xente que vota ao BNG. Joder, mira, este prexuizo existe e é superreal. No ano 2007 casei eu. E collín uns textos para o casamento en galego. E leveinos. Dixeronme, sodes nacionalistas, eu. Dixeronmo, joder. Este prexuizo sí que é real. E hai que pensar por qué. Este tipo de prexuizos nacen das clases altas. O prexuizo cara á lingua naceu dos da clase dominante que falaba castellano. Se agora virou só falan os nacionalistas, nace outra vez das clases dominantes, das que lexitiman o que é, o que está ben, o que está mal, o que se pode dicir, o que non se pode dicir. Con eses capitais simbólicos. Dicir, sodes vós os que creades un prexuizo. Créase un prexuizo e é un problema de clase. Tan os de riba dicindo os de baixo. E isto é absurdo. É máis, tema pau é todo isto. O profesorado ten que dar competencias lingüísticas ás novas xeracións, punto. E o prexuizo é este. De todo o que poñen na pau, o único prexuizo que vos compro é o galego só o falan os nacionalistas, e tamén vos convido a falar con xente nova sobre ese prexuizo. Por que opinan iso? Onde ven iso na sociedade? Porque ese prexuizo é clasista. Prexuizo de que só falan os galeguistas, os nacionalistas, partidistas. Nace igual co de aldea. É así. Sodes vós aí, na vosa roda de hámster. Baixade da roda, mirade a roda. Falade ca rapazada. Falemos sobre o prexuizo. Falemos sobre o prexuizo. O galego só o falan os nacionalistas, partidistas. Facedeme o favor de non meternos a todas as persoas no mesmo saco. Mira, 300 medidas para revitalizar a lingua. Eu douvos unha. Un debate social amplo, elaborado e complexo de por qué pasamos de é un idioma que só se fala na aldea a é un idioma de nacionalistas partidistas. Unha única medida para revitalizar a lingua. E mentras debatimos isto, deixade a lingua descansar. Non, deixade o idioma que respire, porque está aí atafajado. Atafajado entre medidas para salvalo. Ás veces, o meme este dunha nena que sai cun peixe, así, que di que o salvou porque estaba afogando. É que este meme son nacionalistas partidistas en Galicia co idioma.